no es fútbol, eu tamén quero. Oh. Pasa, pasa. A min, con la cabeza. Ale. Qué divertido. Tócame a min. Agora eu. Irene González Bastana foi unha gardameta de fútbol no ano 1920. Xogaba nun equipo federado da Coruña que levaba o seu nome, Irene Fútbol Club. En 1928 enfermou de tuberculosis e morreu. É moi importante porque se considera a primeira xogadora de fútbol galega. A súa carreira no equipo Racing Athletic, Irene xogaba de delanteira centro, pero por motivos desconhecidos, cando fundou o seu club, pasou a ser capitana e empezou a xogar de porteira. Nesta fotografía pódese ver a Irene a poucos meses de cumplir 16, no 1925. Sale con xersei branco, pantalón negro, bombacho e medias e zapatos para xogar ao fútbol. As que a viron xogar afirman que foi unha gran portera e xogadora. En honor a Irene, daráselle o seu nome a unha calle da Coruña. Eleximos esta deportista xa que foi un moi bo exemplo para a igualdade de xénero neste deporte. Ela era moi guerreira e as súas compañeiras dicían que era moi graciosa e moi querida por todos.